Agora máis que nunca nas tendas hai que entrar, aínda que sexa de visita. Baixo este lema, a Asociación de Autónomas de Lugo lanza unha campaña que chegará a 85 establecementos da nosa cidade, dende o 2 de outubro e ata o día 9. E é moi sinxelo, simplemente aqueles que merquen pois van a ter un agasallo sempre e a maiores entrarán nun sorteo de unhas tarxetas regalo que se van a sortear de modo presencial o fin de festa, que é o 9 de outubro, na Praza da Soidade. Unha iniciativa que busca promover e fomentar o comercio dos nosos veciños e veciñas. Ese comercio seguro e de proximidade. Agora máis que nunca, porque estamos nun momento moi complicado para o comercio, nas tendas hai que entrar, aínda que sexa de visita, por dous motivos. O primeiro, coñecer o comercio, ver o que hai, cal é a oferta que se lle ofrece, que, o sea, efectivamente, os produtos que se lle ofertan, e ademais que se den conta que o comercio local é un comercio seguro. Unha campaña nun mes especial onde se cumpre o 15º aniversario dunha asociación que leva traballando en prol do pequeno comercio ano tras ano, con iniciativas como a Feira Outlet, o Comercio na Rúa ou a Noite Aberta. Esta é unha iniciativa máis das que ven organizando este colectivo, e, bueno, con un éxito que temos xa contrastado ao largo de todos estes anos que se vellao facendo. E máis, e meu, quero aproveitar a ocasión tamén para felicitar a asociación por o seu 15 aniversario. Apoio e recoñecemento que se sumarán ademais da Federación de Comercio de Lugo, a Deputación e o Concello de Lugo e a Xunta. Tamén estamos colaborando con elas para poder levar a cabo aquelas actividades que consideren necesarias, que agora mesmo estábamos falando da celebración do 15 aniversario e, en todo caso, do 15 máis un para o vindeiro ano. En ese sentido, coas ganas de seguir apoyando o pequeno comercio, de seguir impulsando, pois continuaremos traballando man a man con eles. Agasallos con cada compra dende o vindeiro venres en todos os establecementos que luzan globos verdes como estes. Nunha semana que se pechará o 9 de outubro na Praza da Soidade co sorteo de 1.000 € en tarxeta regalo entre todos aqueles que compren nestes comercios locais.